Nos adentramos en rincones que solo sus moradores conocen. Descubrimos la riqueza natural y artística. Desvelamos los secretos de una tierra y de sus gentes. Conocemos las aldeas de la comarca de la mano de sus vecinos, que comparten con nosotros su manera de vida, sus tradiciones, su historia. En Valdeorras, pueblo a pueblo, hacemos parada en Larouco, uno de los pueblos más pequeños de Galicia, pero grande en historia, patrimonio y tesoros arqueológicos. En Valdeorras, pueblo a pueblo, seguimos nuestro recorrido. Esta vez nos dirigimos a Larouco, la capitalidad del municipio que lleva su nombre. Conocemos Larouco y a sus gentes, que nos cuentan sus historias y las de su pueblo. O pobo de Larouco era un pobo, un pobo que ten máis dun kilómetro de longo. Está dividido en barrios, empezando por onde nacín eu, o barrio de Seoane, o barrio do Mercado, a praza, as escuelas. Despois arriba está Fondo de Vila, de Paixando, o Baloiro, a Igrexa Bella, está tamén Casar do Obispo, entre as Enciñeiras, a carretera das Enciñeiras ya de Seadur, desde a praza onde se facía a festa, súbese o barrio aquel. Quero dicir que é un pobo bastante grande. Cando éramos novos era negra a vida aquí, negra e dura. Iban a Trives e volvían a pé? Unha irmá miña iba mira, iban ela e outra amiga a Salgueira, iban a máis alá de Trives e viñan a cabeza co lote de trigo para moer, e despois íbamos aí abaixo, ainda de pequeneu, ao muiño, que hai dos muiños para aí, pois íbamos ali ao muiño a moelo con ela a cabeza por aí abaixo, o saco, o río, con ela a cabeza. Pero entonces o grau tiña no pa zona de Manzaneda? Había que, sí, por esos pueblos todos. Compraban. Comprabas. Vale. Que antes botábase nos castañeiros e todo se lle metía abono para botar o pan, verdad, Salvador? Que me acordo eu indo con meu pai a arada de pequeniño. Trigo, centeno e cebada se criaba aquí. Sí. E había bastante. Carai, se botaba aquí. Se sembraba moito. Metíase abono aos castañeiros e as viñas e todo. Ai, mami. Antes estos montes eran todo monte? Ou era como está ahora? No, ao contrario, de montes por aquí non. Estaba todo limpo. De que se vivía aquí en Larouco? Do viño? Do viño? O refrán dicía, Larouco, pan pouco e viño moito. Sempre se viviu do viño. Sí. O centeiro sembraba É de así. castañas, porque nós vendíamos, oiche, ve ali unha viña en frente e me mudei, que ve unha viña ali verde, que se ve un cuadro ali que se ve verde. Bueno, pois iso é miña. Pero máis alá, moito máis alá dali, aquí chamaban as Corgas, Campaíña, Chao do Poulo, Carballal, todo por ali tiña castañas. Pero logo onde estaban as viñas? Onde está a residencia e todo eso, que ahora tamén é viñedo? Viñas. Eran viñas. Chegaban xusto á carretera da Portela e algunhas ainda pasaban hacia a Portela. Dicían antes que o mellor viño era o de aquí de Larouco porque estaba a unha altura adecuada. De feito, as viñas de Seadur que traían o viño para aquí eran unhas viñas tamén moi boas, non? E as das ermitas, traían o viño das ermitas para aquí. Santa Cruz, collía moi bons pueblos, Larouco para o viñedo. E había animales aquí? Vamos, había. Digo, si se dedicaban ao... O Fran ainda ten animales. Será o que ten máis animales. Antes en todas as casas había un boi. As casas pobres, as casas ricas tiñan dous para poder arar. Ou dúas parexas. Eso é. Pedroes. E os pobres tiñan un, e xunguían co veciño para ir arar. Cando eu era cativo, o 65, había solamente no meu barrio de Seoane, onde eu nacín, éramos uns 80 e pico nenos e nenas. Oxe, para xuntar 80 e pico personas en Larouco, hai que andar todo o pobo, e non sei se se darán xuntado, e a maioría non son deli, son da fora. Pero o Larouco ten unha cousa, co que engancha, engancha. Hai dous tipos de afectados, por chamarlle de alguna maneira. Unes somos os que nacemos, marchamos
sempre seguiu Larouco con nós no noso corazón, no noso interior, e outros son os que naceron ali, marcharon para París ou para Barcelona ou para Bilbao e non volveron nunca jamais aí, nin se lle acorda, nin se entoxa, nin se acordan daqueles nenos que xogaban os vaqueros e os indios ali, pero sempre quedamos os outros, os que sí de verdad queremos o Larouco. A que xogaban, en que se entretiñan cando eran novas? Cerudillo, parchillo, que se xogaba daquela. A billarda. A billarda. E xogaban igual homes que mulleres? A billarda? Sí. Mas os nomes. A escondite. Aquí embaixo Xogaba-se a xogaba os escondite. homes era os bolos. Os bolos, já a billarda. Já a corda. Ali As mulleres. está agora o pabellón. Pero non hai que olvidarse, éramos felices. Sí, sí. Había xente por todo, había con quen falar, había amistade, Eu fixen vecindade, e agora non kilómetros e hai kilómetros de nada, aquí nada. á casa. Pai. Non hai xente como había antes. Antes había no bolo que se quedaban mulleres viudas, tiñan con quen falar, tiñan con quen facer sociedade. Ten razón. Aquí non. Antes eran Non hai outras xente, outras unha cousas, se xuntaban os veciños, con, mesmo a comer os bullotes á noite, aquela unión que había na xente. A alcaldesa de Larouco, Patri, querlle moito a Larouco. É unha persona, pois, meteuse na alcaldía, ou sei, non fijamente, e sei que lle quere a Larouco, por eso se meteu a alcaldesa, por eso se presentou ás eleccións. Pero eu quero un pouco máis inda quero. Cando co tempo chegará a quererlle tanto como lle quero eu, pero querlle moito, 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 pero eu quero sempre un pouquiño máis. Patricia, ¿dónde estamos? Estamos na entrada do Castro, con ese nombre mal chamado en moitas ocasións Alto da Ermida. Chegou a coller ese nome con unha volta ciclista que houbo, que había que chamarlle ese alto de alguma maneira, que doulle Alto da Ermida. Pero en realidad, isto, aunque é o Castro, aquí había unha ermida. Tamén de eso pensado que pasara o nombre da ermida. Ahora vai haber unha intervención nestes próximos meses nos que nos dará a luz que houbo neste xacimiento. Un castro, un asentamento romano, unha ermida. A espalda nosa temos os famosos codos de Larouco, que non é outra cousa que son os codos de Larouco. Codos de Larouco era a antigua vía romana, despois Camiño Real, e agora, bueno, pues, foi nacional no seu momento, a Nacional 120, e agora é unha comarcal. Os codos de Larouco levan na historia, hai moitos historiadores que os mencionan por esa maravillosa obra maestra que fixeron os romanos, que ainda se pode ver, se tú te vas fijando, se vas dirección Tribes, a marxen dereita, en moitas dos laterales da carretera, ainda se poden ver aqueles vestigios dos pobres, bueno, romanos non, porque serían os lugareños do momento, como iban os cinceles marcados nas paredes. Temos que hai un castro, pero dicesnos que había outro. Claro, aquele é o Poulo que hasta fai 60 anos estaba habitado. O Poulo, que ainda se poden ver en pé varias paredes, tamén foi un asentamento romano. As viñas que hai hacia a ladeira están cheas de tegula. Obviamente, os romanos, esta era unha vía de paso, Larouco sempre foi terra de paso, e habría que vigilalos. Por eso que hai tégulas aquí neste alto do Castro e hai tégulas ali no Poulo. Moita tégula, nos dous. Ali está o Poulo, desde aquí ves, ali o Poulo, que son aquelas casas, que era un xacimiento romano. Entendemos que aí había un xacimiento romano e aquí outro que é o alto do Castro, e pasaba a Vía Nova polo medio. Ten sentido que os castros foran defensivos, ou, bueno, porque esta montaña tal cual cumple esa función. No. Este primeiro é o miradoiro do Lombo da Antía. E logo onde está o Castrillón? É o siguiente con todos aqueles pinos. Entonces desde aquí vese espectacular Larouco, vese espectacular esta montaña de Manzaneda, esa montaña Manzaneda, e ali xa vemos as terras do Bolo. Aquí xa este o río Videi, porque o Xares xa se perde ali arriba. Que eso é
Eso entramba las augas. Larouco también es fiesta y celebración. Santa Lucía, Sagrado Corazón y el día grande, que es el 8 de septiembre, en el que honran a la Virgen de los Remedios, patrona de la localidad. Patricia, que festas celebrades aquí en Larouco? Pois finaliza só a nosa Santa Lucía. Vou empezar pola festa de inverno, que é a Santa Lucía, que é a festa dos quintos, sempre o 13 de decembro. Despois, cando os nenos facíamos a comunión, que agora, bueno, pois hai menos nenos e hai menos comunións, sempre co Sagrado Corazón, que é onde facemos agora que recuperamos as alfombras florais. E o día grande, o 8 de setembro, que é a nosa Remedios, Santa María dos Remedios, a nosa Reme. Teñen aquí en Larouco? Hai as mismas que había? A cubana. Sí, igual. A cubana, Santa Lucía no día 8. Do día 8 de setembro. Na Santa Lucía non podían bailar fora. Onde bailaban? Non baixo. Nos locales dos bares. Dentro, con a ina do vídeo dentro. Para bailar, sí. E como iba cos zapatos logo á festa? Levaba os chancros e depois poñía os zapatos, ou como era? No, os domingos cambiaban xun. Os domingos cambiaban xun. Acórdome do Lilo do Cotarón, a miña do comercio, que estaban no comercio e dicía: elo era la mirma, víame pasar da escava ao rededor das cepas de escavar e iso para a casa. E despois víame que chegaba, me lavaba, me cambiaba e iba para o mercado para ali e dicía: elo era la maruja que pasache aí un pouco caixada. Claro, eran outros tempos, filla, eran outros tempos. Larouco é un pobo moi interesante. Ten edificios religiosos, hoxe consérvanse menos, consérvanse poucos. Ten a igrexa que é impresionante, con estilo barroco no seu interior, no seu retablo maior. No Alto do Viso, no Castro do Alto do Viso, había outra. Na Ermida Vella, que lle dá o nombre, había outra ermida. Na Igrexa Vella había outra igrexa. En Seoane, que é o San Juane, é a ermita do San Juan. E despois había outra dedicada ao San Martiño, que estaba entre Larouco e Seadur. En término que lle chaman San Martiño, e ali había unha ermida posiblemente dedicada aos leprosos e a curar a xente enferma, por eso de aí tiña o patrón o San Martiño. Ahora por onde vamos ir? Ahora o camiño de Trajano a Vía Nova iría por aquí, non iría pola carretera como a xente pode pensar. Este era o camiño de Trajano. A Vía 18, a Vía Nova, que se metía por aquí e por eso se lle chama o camiño vello. Se nos vamos un pouco máis para atrás, pois en Larouco pasaba a Vía 18, que unía Braga con Astorga, a capital da antigua Galaecia, Braga, que en Portugal, que actualmente, con Astúrica Augusta, que era o convento xurídico asturicense. Entón, según o itinerario de Antonino, esta vía romana pasaba por Larouco e en Larouco quedannos uns vestixios moi interesantes. Falando da Ponte Vivei, que non é Larouco, na zona do Pilar, metémonos xa no concello de Larouco e hasta aí quedan moitos vestixios da vía romana. Quedan, a parte dos vestixios das picadas na roca das plataformas da calzada da vía romana, quedannos os topónimos. Quédanos a Antigua, que é un topónimo de vía romana, quédanos o Camiño Vello, quédanos o Carril, quédanos o Camiño de Traxano e quédanos certos topónimos en todo o concello, dentro casi do pobo, que a Corredoira, que son topónimos do paso da vía romana polo pobo de Larouco. Esto es tébula. Mira, esto es tébula romana.
Así que esta é a eira donde se supón que estaba o castro. Aquí, sabes, se fijo que estaba. O resto, todo este túmulo, que además que cuando subes da rúa notas que estás vendo un túmulo. Onde era, bueno, pues o sitio para que te coscas. Aquí. O reborde de arriba, ese. Ajá. Claro, isto que iban sacando de aí iban aproveitando. No pueblo vese moito, no pueblo onde máis se ve. E esto que era un pozo, bueno, aquí hai un pozo, que o taparon, hai que teño no concello moito resto de tégula mezclado. Seguro que aí sin buscando. Despois deso, pois quedannos uns xacementos, o que son os xacementos da época romana. Ao lado da vía había uns poboados onde xa naquela época pois había xente vivindo no pobo de Larouco. Empezamos arriba no Poulo, onde o Alto da Ermida, na entrada, según vimos de Tribes, temos un xacemento importante. Despois, baixando, entre o barrio do Baloiro e o barrio do Carril, temos un xacemento tamén, non é moi grande, pero si é importante porque nos dá sigilatas, terra sigilata, que é unha cerámica romana, do século II e III. Seguimos andando e temos outros xacementos. Estamos falando casi dentro do pobo de Larouco, 3 xacementos. E castros, tamén temos castros. Temos castros da Edade do Ferro. Da Segunda Edade do Ferro temos, por exemplo, o Castrillón, posiblemente tamén o Castro Cabanelas, cando se fagan excavacións. Temos o castro do Alto do Viso, onde estaba a iglesia, onde estaba a ermita, posiblemente hasta a Edade Media, hasta a alta Edade Media estuvo con poboao aí. E despois quedan os outros vestixios do mundo romano, e apareceron dous lagares, e nun dos decantadores, nun dos pilos onde caía o mosto, aparecenos cerámica romana. Entonces, os últimos que utilizaron deixaron ali restos da súa cerámica, e ali quedou como testigo para dicir de que época son. Os lagares estos, os dous que encontrou Mario na viña del, tiñan cerámica romana dentro. Entonces estános dicindo que desde a época romana non se volveron a utilizar. Sabemos fijamente pois que son primitivos, que non tiñan, son lagares, pero non son de eses que levaban un trebello con un contrapeso, con un fuso e con unha viga para prensar as uvas. Non, estes eran de pisar co pé. Por qué? Porque non hai muesca ninguna en todo ao redor. Entonces pensamos pois que era un lagar primitivo, onde se pisaban as uvas aquí, marchaba o mosto por aí, aquí abaixo fixeronlle un corte horizontal para meter un cacho dunha cáscara de árbol, ou un cacho de cerámica, ou un cacho de ferro, como a folla dun cuchillo, como se pon nas cubas de madeira, para que non respigue pola roca abaixo e que caiga o pa diante. Entonces, aquí con pouquiño de bosta de vaca ou con pouquiño de barro, poñíase unha cáscara dun árbol e vertía augas aquí pon recipiente e o resto cargábase aquí, pero se se collían limpo era o millor e despois o do fondo pois era outra cousa. Mira, esta é a casa da miña bisabuela. Esta? Esta é a casa da miña bisabuela. Da sardiñeira. Que a pobre quedou viuda tan pronto que había que ganarse a vida. Bueno, de todas maneiras había moitas sardiñeiras antes. Creo que me conta Pepe que os maridos, que cando elas estaban malas, que os maridos non sabían vender siquera. Sí, que o conta. El fala dunha sardiñeira do mercado. E a miña bisabuela era aquí. Lembrome moito das pescadeiras, eran pescadeiras. Pois aquelas collían e cando non vendían no pobo, por exemplo, chamábamos a Felipa, que era a muller de Felipa, chamábamos a Felipa. Aquela señora collía, marchaba desde que vendía ás 10 da mañá, vendía todo por Larouco e non daba vendido a caixa do pescado e ele iba con borrico, levaba un borriquiño e levaba a caixiña do pescado. E unha vez
Eu estaba malo, andaba da barriga malo, boteime detrás dunha parede, pois, a facer as miñas necesidades. Eu tirei 8 ou 9 anos, entonces, colleu, cando vin que viña a señora, pois, eu agacheime, e que fixo? Eu estaba vendo por entre as silvas, e colleu, debaixo da albarda do borrico, pois, entre a caixa e a albarda, pois, levaba unha botelliña pequeniña de licor café. Non, era aguardiente a seca, E colleu, a botaba, descorchou, e colleu, e dicía, un chisquiño, o nombre del padre, ya reborrei. Entonces arrancaba o paseador como co turbo, el ollo borrico por ali adiante. Que bonito. E desas hai moitas. Eu, por exemplo, pois, falaban no Castrillón, falaban que había un castrón de ouro, un macho cabrío de ouro enterrado. E falaba meu pai co pai dele, o meu avó, Cañete, pois que dedicou moito tempo a buscalo. Por eso estaban ali as trincheiras. As trincheiras sabemos fijamente que son as defensas do castro. Fue un pastor tamén. Foi un pastor ali, fixemos carbón, fomos carboneiros. Tuve un gran mestre da natureza, que era meu pai, estábamos facendo carbón ao amanecer, ou a noitiño, ou de noite, e cada sonido do monte, ele enseñoume, e ainda hoxe me vale. Se un canto dun páxaro dunha maneira, é que ten un depredador cerca. Se un páxaro canta de outra maneira, é que é época de cría. Se un páxaro canta de outra maneira, é que está recién salido do nido e xa empezan a voar. O sea, eses cantos que vas polo monte e a xente nin os escoita, eu sei nos escoitar, en Larouco aprendinos. Que teñen os castros, Pepe? Bueno, primeiro, a situación, acabo de irme ao Castrillón, ali está entre Trabasauga, entre dous ríos. Está entre dous ríos. Se buscaron, é un punto estratégico. E ves todo, ademais. Sí, pero é que estamos falando da Edade do Ferro, non estamos falando do século II, III despois de Cristo, estamos falando de antes, estamos falando da Edade de Ferro. Entón, buscaron un promontorio onde pasa un río, o río Xares, e o Vivei se cruza con el, o río Xares chega desde Xares, desde arriba de Xares, desde Ponte, desde Trevinca, hasta aí xusto, hasta o Castro, hasta a base do Castro. Entón, ese promontorio está rodeado por auga e despois, onde ten terra, fixeron un foso, unha trincheira, de 100 e pico metros de larga, por unha altura, igual ten 10 ou 15 metros de alto, e unha anchura de 50 metros en moitos sitios. É un traballo descomunal para defenderse. E desde a vía romana que pasa por Larouco, naide sabía poblado aí ou non. Está tan ben estratégicamente colocado que non se vía desde ningún sitio. Sin embargo, meteste en Santa Mariña de Mones ou noutros castros aquí no Xirimil ou no castro do Xardoal no Barco, e teis, pois, igual veis 8 ou 10 castros ao redor, visualmente, sin nada máis. Pero aquel non, aquel está escondido de tal maneira que é unha cousa, pois, totalmente única polas defensas e pola situación que ten. Es el momento de despedirnos de Larouco. Dejamos atrás un pueblo que combina la historia milenaria de la vía romana 18, los castros y los vestigios arqueológicos con la hospitalidad de su gente. Nos llevamos sus piedras antiguas, sus leyendas, su memoria viva, pero sobre todo el amor profundo de quienes nunca dejaron de querer a Larouco, aunque la vida los llevase lejos. Gracias a sus vecinos por abrirnos las puertas y por compartir su historia, y muy especialmente a José Fernández, Pepe do Cañete, este lauroqués incansable que ha escudriñado cada rincón de su tierra, y también a su alcaldesa, Patricia Lamela, por ser una excelente guía. Pepe, pues vámonos marchar deste Larouco pensando sempre en Pepe do Cañete, Pepe das Pedras, o que queiramos, pero non podíamos facer este pueblo a pueblo sin ti e polo que significa que tú levas escudriñado cada pedra que ten Larouco. Sí, levo escudriñado, levo moitos anos. Moitos anos. Gracias de todo corazón. Graciñas a vos e moitos bicos para Larouco. É un trozo de tégula de Suane, leva. Nos vemos en la próxima parada de Valdeorras Pueblo a Pueblo.